Ben, bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecerlle ao Consello da Cultura Galega esta iniciativa e, por suposto, darlle as grazas a Loli e a Natalia por convidarnos. É certo que a min colocáronme nun sitio que non é onde me movo, pero cando te descolocan tamén é bo porque fanche investigar ou mirar a mesma actividade, a mesma disciplina desde outro prisma. Comezamos por abaixo, somos dous arraianos, eu son máis do sur que ela, sí? Pero somos arraianos os dous. E os dous tivemos e temos moita relación alén da fronteira, co cal tamén imos dentro deste discurso pisar os dous lados da raya seca e da raya húmeda. Sí. Mercedes Prieto é licenciada en Química pola Universidade de Santiago de Compostela, en Danza na Facultade de Motricidade Humana e doutora en Ciencias de Educación no ano 2018. Foi profesora de expresión dramática e corporal na Escola Superior de Educación de Beja. Imparte formacións intensivas para diversas institucións como Cefore, o Jobra, do Conservatorio da Banca en Portugal, traballou co Ministerio de Educación de Portugal, entre outras. Traballou como monitora artística no proxecto MUSE, un proxecto artístico europeo en escolas entre o ano 99 e o 2015. Eu vou continuar a traballar. E vas continuar. Chamaronme esta semana. Vale. Estou dicindo todo isto porque vai nos ubicar o seu discurso, é dicir, non é baladí todos estes datos. É fundadora e directora pedagóxica da Asociación Pé de Xumbo, coa que desenvolve diferentes formacións no ámbito da danza tradicional e creativa. Tamén realiza traballos de coreógrafa e performer en diferentes proxectos desta asociación, como Baile das Historias, baile inspirado nas obras da pintora Paula Rego, danzas tradicionais e contos infantís. Monitoriza o baile e o espectáculo da compañía Clara Andermatt, Fica no Xinxelo, entre o 13 e o 16, en bandas de misiva folk como Monte Lunai, Pula Iopé e Pés de Lán desde o ano 11 até agora. Monitora do Ninananas, obradoiro de danza para embarazadas, bebés e pais. Animadora de bailes de proxectos como o Baile dos Corpos Extraordinarios e Baile dos Gordos, no ano 11 e o 14, coreógrafa do espectáculo de danza Olladas sobre a Danza para o Museo do Pobo Galego, coautora de publicacións como Zampa Danzas ou Na Punta do Pé ou Entroidanzas, e actualmente, xunto con Monserrat Rivera, pilota o proxecto Armadanzas, que é unha plataforma de diálogo entre as dúas bandas, entre Galicia e Portugal, que incluye historias a través do baile, para achegar as dúas culturas castresas ao final. Realiza conferencias, clases regulares de formación para profesorado e que la mesma creou a partir da investigación de varios anos na que se interrelaciona a danza e a matemática, Mat Dance, que centraremos tamén moito a análise do seu percorrido, do seu discurso a través desa experiencia, porque é o que nos interesa nos falar con ela da presenza da danza ou da importancia da danza dentro do ensino regrado, que existen realidades moi diversas, dependendo de cara a que estado, a que país miremos dentro de Europa, pero, bueno, como temos aí Portugal ao lado, e ela pisou moito Portugal e seguiu pisando, e ten unha experiencia moi amplia no país veciño, igual faremos máis foco na realidade inmediatamente próxima. E realmente o que intentaremos é debullar onde estamos, que queremos, hacia cara a onde queremos ir e como o podemos facer. Porque experiencias hai, é dicir, non traballamos en ermo, sino que xa hai moitos contidos e xa hai moitas experiencias das que se poden tirar
o mellor emular, ou o mellor adaptar, ou o mellor inspirar, pero, bueno, como Mercedes en primeira persoa o viviu, ela mesma imoslle pedir que non lo conte, e falando desde esa perspectiva do ensino regrado, da formación formal e oficial, a primeira pregunta é onde estamos en Galicia, ou se queres extrapolalo a todo o Estado, onde estamos en España, en que momento estamos agora? Bos días a todos, moitas grazas ás organizadoras, a Natalia Dolores e ao meu examinador, que outro día falamos por teléfono e, bueno, dixenlle, bueno, ti estás aí facéndome unha proba que para min vai ser difícil, non? Porque é diferente que prepares unha exposición e fales a que che veñan a facer preguntas que o mellor non sabes respostar, non? Paulo, bueno, describiu aí, eu con este currículum imaginades que xa teño uns cuantos anos, xa son maior, pero como sabedes que debedes ser todos desta área, os nosos proxectos moitas veces son moi puntuais, temos que ter varios proxectos para poder sobrevivir, non? Entón, bueno, pois, si un día vou facer un baile, outro día dou clase, bueno, no mesmo día dou clase e fago un baile e andamos así, ou seja, parece un currículum moi extenso, pero ao final non é así tanto, non? Porque algúns proxectos son moi pequeniños. O que si foi longo foi a experiencia do doutoramento, que sí que foi duro, e que rematei hai pouquiño tempo. Entón, nese estudio que fixen, entrei moito en profundidade nese aspecto de como aprendemos, como aprendemos de forma xeral, e como aprendemos a danza e como aprendemos a matemática, hai algunha diferencia ou non, porque eran esas conexións que quería facer. Entón, agora que nos convidaron a facer este momento, estiven vendo a nivel oficial que hai nas escolas, non? Que se lles ofertas aos nenos na escola oficial, na escola do primeiro ciclo, que empeza cando teñen 6, 7 aniños e rematan cando teñen 16, 18, non? Entón, aí, si xa se mellorou bastante en relación ao que había antes. Hai un libro de Herminia Russo que se publicou no 91, onde ela fala da danza na escola e fala que nesa época había moito por facer. Agora mudouse un pouquiño porque a nivel de intencións políticas e de currículum sí que existe a danza, aínda que está escondida. Ou seja, non é danza así porque sí, senón está dentro da educación física e dentro da música. Ou seja, non é unha disciplina con corpo e membros, ou seja, está ao servicio desas dúas asignaturas, non? Desas dúas materias. Entón, sí que ten dentro desas materias un bloque específico que se chama expresión corporal, danza, expresión musical e danza. Entón, hai unha serie de contidos, hai obxectivos, hai estándares que son danza, non? Ou seja, sí que estamos... Eso significa que como disciplina non está singularizada en ninguna das maneiras, dentro do deseño curricular. Claro, non está, ou seja, si temos as expresións artísticas, non? Como área, hai as troncais e hai as outras disciplinas que son máis específicas, que as dan profesores que non son os que están os titores dos alumnos, non? Entón, hai profesores de educación física e profesores de música nas escolas e son esos os que teñen a responsabilidade de dar esas materias e dentro delas está a danza. Que pasa? Que eles non teñen formación para facelo. Vale, e a disciplina da danza e as artes do movimento, no momento actual, que aportan ao currículum oficial e que deberían aportar ou como deberían estructurarse dentro dese deseño curricular para que tivera unha presencia real, unha presencia de seu e fora unha disciplina singularizada? Bueno, pois habría que facer un bloque das expresións artísticas, son o teatro, a música, a danza e a plástica, esas son as 4, non? Habría que facer, pois, iso, un programa específico para cada unha delas,
por unha persoa, por persoas que dominen o tema, non? Por exemplo, hai uns erros bastante graves se entrades no decreto 105 do 1990, non sei exactamente, 95 creo que é. Bueno, pois nese decreto do 2014, nese decreto é onde aparecen o currículum dos alumnos que están estudiando neste momento nas escolas, non? Os nosos fillos, os nosos sobrinhos, os nosos irmáns, os nosos amigos, bueno, pois todos eses nenos que están neste momento teñen no bloque de educación física, hai un bloque específico en educación física que é o 3 e un bloque, iso en música o 3, no 4 educación física, e, por exemplo, escoitade este obxectivo que está moi mal definido, di recoñecemento e utilización creativa das zonas corporal e componentes do movimento expresivo, espazo, tempo e intensidade, bueno, por aí máis ou menos, pero logo di zonas corporais de equilibrio, pernas e pés, de forza, centro de gravidade corporal, de autoridade, peito, ombreiros e brazos, e expresiva, rosto, mirada e pescozo. Ou seja, quen definiu estes obxectivos non ten nin idea, non, do que é a danza. Nin idea, non pode tela. Porque, vamos a ver, zonas de equilibrio, pernas e pés. Ou seja, se teis o tronco así inclinado, tes equilibrio, caes directamente, non? Centro de gravedade como centro de forza, ou seja, os músculos do resto do corpo non son importantes para dar os saltos, ou seja, só o centro de gravedade. De autoridade, ou seja, eu poñome autoritaria aquí agora, só co peito, abro o peito, non poñome así, co peito, ombreiros e brazos, ou seja, as pernas poden estar de calquer maneira para ter, ou seja, hai estas cousas para quen o lee e sabe un pouquiño do tema, están moi fora, non? Ou seja, hai que darlle unha volta en serio a isto, e realmente o que hai que facer é que exista realmente nas escolas, non? Estes días andiven polas escolas, estiven preguntando, chamei a varias persoas e ninguén dá estes bloques. Os profesores de educación física e os de música recoñecen eu non teño capacidade para dar estas asignaturas, esta parte, estes contidos. O CEFORE non ofrece, na súa formación de base non tiveron ou tiveron moi pouco, co cal chegan a ese punto e saltan, continúan para outra cousa na que estén máis seguros. É dicir, que había que poñer en primeiro lugar o acento na formación dos formadores para que poidan abordar a materia, non? Sí. Ou algunha outra solución que se che ocurra. Sí, ese esencial, ese fundamental, e eu penso que xa hai moita xente que podría facer eso, definir un bo plan de traballo para os maestros, darlle formación aos maestros e avanzar sobre todo por aí, por esa parte, non? De todos os xeitos, os nenos que empezan a desenrolarse, a desenvolverse no mundo no que viven, aprenden en contextos que non son os formais. Este é o contexto formal da educación, non? Isto que lles dan os profesores nas escolas, pero desde o primeiro día eles están absorbendo a súa cultura, todo o que hai á súa volta, non? E ese é un aspecto moi importante tamén que temos que ter en conta, ou seja, hoxe en día as persoas que se dedican á educación, ás neurociencias, os psicólogos da parte do coñecemento, falan de que sí, señor, nas escolas é onde está o coñecemento organizado, regrado, orientado por persoas que teñen esa capacidade, pero en todos os contextos nos aprendemos e cada vez se lle dá máis importante o contexto que non é o formal, non? Ou seja, as clases de baile que vayan na aldea, eu aprendín a bailar na aldea, non había outra alternativa, non había escolas, había un grupo de baile, e ese foi o contexto que non era formal. Mercedes, non te me vayas da pregunta, como formamos os formadores? Entón, ou sexa, os formadores somos todos. Sí, pero estamos falando dentro do ensino regrado e do ensino formal. Sí, é verdade. Como os formamos? Pois
É dicir, como lle transmitimos a metodoloxía, como facemos que poidan abordar ese tipo de competencias dentro do ensino, e tú que propós? Bueno, eu formeime na Facultade de Motricidade Humana en Lisboa, e ali a licenciatura en danza está orientada para ser profesores de danza, das varias técnicas de danza, formas de danza. Hai un peso moi grande de didáctica, de pedagogía, de fisioloxía, anatomía, todo o que está relacionado co corpo, e despois as técnicas todas que non entras en profundidade nelas. Ou seja, despois, se queres dar solo clases de danza clásica, tes que continuar especializándote, non? Sería o ideal que se fixera aquí, se se fai un conservatorio superior de danza, o ideal sería que tivera esas asignaturas para que as persoas que se forman poidan traballar na escola e que houbera acceso a que esas persoas puderan entrar nas escolas a dar clases, así como os profesores de música ou os profesores de educación física. Ou seja, sería crear un corpo docente de persoas capacitadas para dar a danza na escola. Esa materia que tivera un corpo de contidos, obxectivos estándares, independentemente con profesionais formados para iso. Ou seja, temos moito para andar. Realmente estás propoñendo singularizar o ensino da danza e artes do movimento dentro da formación regrada, con profesores habilitados a tal efecto. Non habilitar aos profesores que están dentro do corpo docente e que circunstancialmente, transversalmente ou por afinidade, que é o que se usa en ensino, lles toca abordar esa materia que, como tú ben dís, pasan a páxina e van ao seguinte tema. Eso eu penso que é o ideal, pero habilitar os profesores que dan todas as asignaturas, e sobre todo agora que se fala da interdisciplinaridade, penso que tamén é fundamental, claro. Que exista un especialista sería o ideal, pero o que estás comentando agora tamén penso que sería o máis realista no momento que vivimos, darlle formación aos profesores. Ahora damos unha volta máis e imos á túa experiencia persoal, á túa experiencia no campo do ensino directamente, e dentro sin embargo, tú abordas a formación de contidos, o estudo de contidos clásicos, dentro do que podría ser conceptos como matemáticas ou outro tipo de, no teu caso en concreto con matemáticas, a través da danza. É dicir, que aí a contaminación ven por outro, é dicir, ti meteste no que sería a área de matemáticas e abordas ese ensino, supoño que ao pedo da profesora ou do profesor que instruía aos nenos nesa materia, a través da danza. Contanos como se fai eso, como se chega só á idea deso, como se formula esa idea, e a través de que metodoloxías. Vale, antes comentaches no meu currículum que traballei no proxecto MUSE. O proxecto MUSE é un proxecto artístico que leva artistas ás escolas e traballan en conxunto cos profesores que están cos nenos dándolle matemática, todas as asignaturas. Desde o 98 que está funcionando aquí en España, é un proxecto europeo e o que pretende é que os nenos, en zonas sobre todo de exclusión social, en sitios onde hai moitos inmigrantes, onde hai problemas de drogadicción, sobre todo neses centros que sexan nenos que non teñan insuceso escolar pola súa condición. Entón, traballei moito neste proxecto, entón traballaba sempre cos profesores, e os profesores sempre me mostraban as dificultades que tiñan en que estes nenos non aprenden matemática, estes nenos non aprenden que eran realmente as súas prioridades, ou seja, eles decíanme os problemas que eles tiñan con aqueles nenos cos que eu traballaba. Eu iba a darlles danza, pero intentaba sempre leválo para aquel aspecto que a profesora me decía que tiñan máis fragilidades. Entón, pouco a pouco fun empezando a pesquisar, tamén por causa de ver ao meu fillo máis vello que aprendía a través do dibuixo e que cando chegou a primaria
quitaronlle a parte do dibuixo, deixou de aprender e chegaba a casa cos problemas de matemática e non conseguía facer nada de matemática e choraba o tempo todo, e eu tamén porque non conseguía axudalo. E, bueno, foron varias situacións co cal dixen, bueno, pois vamos a ver onde hai matemática na danza e como podemos colaborar, como podemos xuntar estas dúas disciplinas que, en principio, parece que están moi ailladas, non? Empecé a pesquisar e vin que realmente hai bastante investigación nesta área, investigación de xente que traballa nesta conexión, nas conexións das artes con outras materias, non? No ensino da lingua, no ensino das ciencias da natureza e tamén na matemática. Non é o caso de España ou Portugal, non hai moito, pero sí por outros lugares hai xa algunhas cousas. Na matemática e na danza en concreto hai pouquiño, pero sí, hai casos de algúns profesores. Lembro-me unha hora de Sudáfrica que dicía que tiña unha clase de sétimo que aqueles nenos, cada vez que se decía matemática, tremían e pasaban moi mal, non? Esa parte do pánico bloqueábaos. Co cal, el pensou, bueno, estes rapaces bailan moitísimo, encántalles todo o que sexa bailar. A maioría bailaban o baile de bots, era un baile que facían con unhas botas, uns zapateados. Entón, el conseguiu encontrar unha serie de conexións posibles para que os rapaces aprenderan máis matemática, como eran patróns rítmicos, como eran orientacións espaciais, bueno, unha serie de cousas que facían con que conceptos abstratos puidesen ser abordados a través do baile, que era o que lles gustaba. E outros estudios, outras profesoras sempre falaban da parte da motivación, ou seja, cando levaban a danza para a sala de aula, para aprender tamén outras asignaturas, sempre había unha predisposición, unha alegría e unha motivación que os facía cambiar de atitude e mellorar naquilo que lles costaba máis e ir á escola con vontade, con alegría. Eu creo que respondín a pregunta, ou falo un pouco máis. Bueno, realmente estás aflorando o tema de a danza dentro do estudio reglado como un elemento integrador, non? Sí, ou seja, nós como persoas vivimos... Integramos os coñecementos ou tamén ten unha... A través deso que tú falabas da psicología cognitiva, etcétera, falamos tamén de inclusión. Falamos, claro, esa parte da motivación ven moito por aí, non? Ademais dos contidos abstratos que a veces algúns nenos, sobre todo aqueles que son máis da inteligencia kinestésica, que fala Howard Gardner diso, aqueles nenos que aprenden sempre máis facilmente a partir do movimento, temos aqueles nenos que moitas veces, se están sentados solo co papel e co lápiz bloquean, non consiguen adquirir coñecementos. Entón, na experiencia que eu fixen, había un neno, sobre todo un neno que bailaba moi ben, que era un dos que estaban, pois, era en suceso escolar. Era un neno que ninguén xogaba con el, a súa familia era bastante pobre, e o profesor tiña o marcado como un neno que non sabe. Ese e outros que tiñan un programa de segundo, eu estaba co programa de terceiro e os nenos de segundo non viñan ás clases comigo. E pouco a pouco foron entrando porque eles facían parte daquele grupo, daquela clase. E, bueno, xa empecé a ver que aquel neno bailaba moi ben, pero entendía perfectamente os conceptos cando bailaba, ou seja, cando colocábamos, por exemplo, facíamos un vira, colocámonos nun vira, e o vira é un baile portugués que se baila en cuadrillas, en grupos de 4, mirándonos frente a frente, e cando estamos colocados nesa disposición, si marcamos os puntos onde estamos, esa é unha figura xeométrica, é un cuadrado ou un rectángulo en función de onde estemos, non? E preguntas como, facía ya toda a clase, pregunta, que figura xeométrica estamos facendo neste momento? E ele era o primeiro que respondía, non? Este neno chamase Nelson. E moitas outras situacións nas que víamos que el comprendía perfectamente a matemática que estaba ali dentro, non? Dentro daquelas situacións. E bailaba moi ben. Entón, os outros nenos empezaron a preguntarlle como se facía aquel movimento, como se bailaba, empezaron pouco a pouco a xogar con el e a integralo dentro do seu día a día, non? Aquel neno xa empezou a contar para eles, co cal
Hubo un cambio moi grande en relación a ese neno e a outros nenos que o profesor observou, ou seja, a metodoloxía que utilizaba o profesor non era suficiente para chegar a algúns nenos. Iso é o que temos no noso día a día. Neste momento, algúns de vós xa empezades a que aburrimento isto, non sei que, porque moitos sodes do corpo, ou seja, se vos poñedes a bailar e tendes situacións que un profesor ou unha persoa ou un vídeo vos vai indicando isto e o outro non sei que máis, ides adquirindo coñecemento a través de todos os sistemas sensorio-motor, non? E aprendedes mellor as cousas, pero hai outros que non, que teñen que estar sentadiños ali, moi concentrados, sin ruído ningún, ou seja, somos todos diferentes, non? E a danza vennos a axudar noutras áreas do coñecemento, ademais de aprender a bailar, ou seja, ademais de aprender a expresarnos, a facer composicións con movimento, a comunicar ideas, a coñecer a nosa cultura, a coñecer a cultura dos outros. Ou seja, nese caso, a inclusión fíxose a través de comprensión de diferenciación de aprendizaxe. Noutros casos, como é o MUSE, o proxecto MUSE, a inclusión faise sobre todo cando son nenos inmigrantes ou de minorías étnicas como xitanos ou así, non? Que, pois, polo que vivimos, sobre todo agora aquí coa extrema dereita, non? Hai que traballar moito esa área de que somos todos iguais, ou seja, non hai aquí ninguén superior ao outro, non? E a través das artes estamos continuamente facendo isto, somos humanos todos, non? E no proxecto MUSE estamos sempre traballando esa integración, esa inclusión, esa igualdade, sempre, continuamente, non? Algo máis? Sí, claro. Dentro da tua experiencia, bueno, estás facendo unha proposta de transversalidade da danza dentro do sistema educativo e ao mesmo tempo estás abogando por a singularización e a presencia efectiva dun profesores ou profesoras de danza e artes do movimento dentro do sistema formativo oficial, non, e público. Dentro da tua experiencia, facendo unha comparativa de proximidade, podemos mirar Galiza, Portugal, ou podemos mirar España, Europa, é dicir, fai ti o calado donde queiras, pero, bueno, a tua experiencia lévate ao inmediato que é Portugal e o teu coñecemento tamén radicada en Galicia, sabes como respiramos e onde estamos, que comparativa faz dentro dese sistema educativo Galicia versus Portugal? Donde está un, donde está outro? Hai algunha idea que se poida trasladar, coller para... Ten recorrido máis, ten recorrido menos? Evidentemente que ten tamén niveles de formación diferenciadas a nivel de titulación en danza en Portugal que en Galicia. Bueno, isto todo influirá. Ilústranos. Pois sí, neste intre, en Portugal están moito mellor neste sentido de capacitar a persoas para o ensino, o ensino en xeral, ou seja, hai o Programa Nacional das Artes en Portugal, do Ministerio de Educación, que ten varios eixos, teño aquí, promover a arte e a cultura no universo educativo. O modelo de intervención e implementación pretende traballar diferentes linguaxes artísticas, ou seja, levar a música, o teatro, a danza e a plástica, facendo accións conxuntas cos equivalentes ao CEFORE, son os centros de formación, son eles que son os responsables de facer as formacións para os profesores. Os CEFORES aquí teñen unha serie de propostas, non? Ali en Portugal, neste momento, o Ministerio de Educación non obriga, pero, bueno, si está facendo moita presión para que en todo o Estado fagan os profesores oficinas de formación. As oficinas de formación son formacións de 50 horas, 25 presenciais e 25 coas súas salas de aula, coas súas turmas, coas súas clases.
Entón, eses profesores teñen que facer clases presenciais con persoas que fan parte dunha bolsa de recrutamento que teñen ali no Ministerio de Educación de artistas especialistas e de profesores que xa traballen tamén nestas áreas cos seus alumnos. Entón, eu fago parte desa bolsa como profesora de danza e doulles clase aos profesores. Esas 25 horas están distribuídas en 6 horas de danza, 6 horas de música, 6 de plástica e 6 de teatro. Mañán, por exemplo, temos a avaliación de un deses grupos de profesores de aquí de Trás-os-Montes. Entón, temos que traballar en cooperación con unha embaixadora que é responsable de xuntar a todos os profesores das escolas, de ir falar con eles, de explicarlles o proxecto, e temos que traballar en conxunto os formadores. O seja, é algo bastante complexo, pero faise facilmente. Agora, coas tecnoloxías é moi fácil. E logo vamos 6 horas a traballar presencialmente cos profesores e avaliámolos en conxunto os 4. Co cal, eses profesores tiveron polo menos que estar traballando durante estes meses, que son 3-4 meses que demora esta formación, cos seus alumnos. Tiveron unha serie de experiencias con eles, non? E esas experiencias vannolas traer agora nas avaliacións para ver se consiguen ou non facer as propostas que nós lle levamos. Entón, iso é algo fácil de facer, é algo que non costa moito. Pero non é só iso que propón o Ministerio de Cultura e de Educación en Portugal, senón que pretende xuntar todas as áreas, ou seja, os teatros. Un programador como ti en Portugal agora ten que estar atento a facer a conexión coa escola. Ou seja, todo o que chega ao teatro ten que darlle a coñecer a comunidade educativa, de xeito que ou vai o artista á escola ou a escola ven ao teatro, ou os pais, de algún xeito se chega aos pais para que leven os seus fillos ao teatro. Non é só esa parte de formación aos profesores, senón que hai un incentivo grande á comunidade toda, ás familias, inténtase chegar a todas as áreas. Ou seja, por un lado, fíxose un programa moi interesante, hai o que vos decía antes en comparación co que temos aquí en España. Ali sí que está moi ben definido o que hai para a danza, é específico de danza, hai de música, hai de teatro e hai de plástica. Todos os profesores teñen boas orientacións, está ben definido o que hai que ensinarlle aos nenos, traballase sobre todo na área da danza creativa a partir das nocións de Laban, non só para expresar, sino para compor tamén a idea que compoñan e que crean diferentes coreografías, non para o día da festa final, non para o día do entroido, sino cada día que traballan con eles. E teñen un horario, hai 5 horas por semana para facer as actividades expresivas. Ou seja, está ben definido no currículum, os profesores están pouco a pouco adquirindo estes coñecementos que lle van dando os especialistas, e logo hai esa posibilidade de que os artistas entren na escola puntualmente, ou outra cousa que é interesante son residencias artísticas de artistas. Imagina, Ruth vai unha semana a traballar a Escola de Salceda e nesa semana prepara co grupo de cuarto ou de quinto unha performance. Sobre todo no que se focan é no proceso, máis do que na performance final, no proceso de vivencia. Esa era a miña pregunta, de isto todo como se traba co medio, co contexto, coa sociedade, cos pais, coa vida cultural, do contexto inmediato. E dentro do que é o currículum de educación primaria ou obligatoria, que diferencias ves ti? Porque tamén, é dicir, sí que existen, en Galicia tamén está contido, polo que tú nos dís, outra cousa é que non este nin implementado, nin desenvolto, nin estudiado, nin... Sí? Sí. E en Portugal parece que sí, que van un pouco por diante. Van por diante, a ver, aínda falta moito por facer, ou seja, empezouse no 2010... Si queres levarnos a Suecia ou a donde sexa, donde este máis
Non, máis ou menos. Sí. Sí, non hai así... Non coñezo moitas realidades nas que realmente todos os profesores titulares que teñen formación básica teñan unha boa formación nas artes, porque nós sabemos perfectamente os que estamos dedicados á danza que é algo que leva moitísimo tempo, ou seja, nós para formarnos tardamos moitísimo tempo, non? Ou seja, non podes pedirlle a un profesor que ten que dar matemática, lingua, que sepa dar ben clase de danza, pero o que se pide das nocións de danza tamén son cousas moi básicas. Non é danza vocal, ou seja, non é para formar bailaríns, é para formar seres humanos críticos, con sentido estético, con coñecementos do corpo, con, ou seja, capacidade creativa sobre todo, pensamento creativo. Bueno, pois facer iso, seres sensibles ás artes e seres humanos, nunha palabra, non? Para que sirve a educación, senón para iso, sexa. Claro que na escola pública non vamos formar bailaríns, vamos formar, pois iso, individuos civilizados que poidan ir ver unha peza de teatro e que saiban de que se fala e que poidan ir a ver unha peza de danza e que sepan que, bueno, aquilo é danza clásica, non? Ou outro é danza contemporánea, pois mira que realmente deu un salto enorme, porque hoxe en día ven os bailaríns, os nenos ven os bailaríns e non imaginan o traballo que hai por detrás. Non teñen nin idea, porque claro, eles non o viven, nunca o viven, a menos que vayas, que lles pagues unha clase particular nunha academia, non? Que, bueno, pois iso algúns poden e a maioría non poden. Ben, bueno, igual che facía unha pregunta así de reto, antes de pasarlle a palabra á sala, que seguro que suscitou moitas preguntas por aí a túa exposición. Retos de futuro, calendario de implementación, que lle propoñemos ao Ministerio de Educación, que lle propoñemos á Consellería de Educación. Como facemos? Pois eu penso que este modelo de Portugal sería algo fácil de facer, porque, ou seja, os CEFORES teñen esta responsabilidade, non? De dar formación. E os CEFORES saben, os asesores saben que os profesores teñen ese programa, ou seja, hai que capacitalos de alguna maneira. Temos un montón de profesionais, hai moita xente que traballa en Galicia que sabe dar esa formación, hai moitos. Debería haber máis, pero, bueno, ese traballo está por facer, non? O dos CEFORES, está por facer tamén unha formación máis sólida a nivel da pedagogía, da danza, de metodoloxías, da interdisciplinaridade, todo iso está por facer tamén, pero penso que ese modelo a seguir de Portugal non é complicado, non é algo que non consigamos facelo aquí. Non é nada complicado. Ou seja, é simplemente, en vez de dar tantos cursos de robótica e tecnoloxías e esas cousas que xa as temos, ou seja, non hai outra maneira, non? Pois dar máis formación en estas áreas artísticas, os mestres. Ben, bueno, abrimos a palabra á sala. Isto coordinádelo vos ou desde aquí xa? Vale, pois vos é a palabra, senón eu podo seguir preguntando sin ningún problema. Bueno, grazas. Quería dicir unha cousa que me esqueceu antes, que como imos gravar tamén as imaxes das persoas que preguntemos, pois creemos que o máis sinxelo que se alguén non quere, digamos, ser emitido, pois que non lo faga saber a posteriori, non? É dicir, alguén que vai a usar a palabra, pero que, por a razón que sexa, non queira que apareza a súa imaxe no vídeo que finalmente se vai a emitir, por favor, pois nos dades os nomes e non hai ningún problema en cortar as vosas imaxes. Eu quería volver sobre estas cuestións cun par de preguntas concretas, me parece, e logo outra pregunta máis xenérica que é un pouco unha reflexión sobre esta cuestión da formación dos formadores. Como descoñezo bastante ese mundo, o impulso aos CEFORES non pode vir dado desde arriba. É dicir, non son as autoridades educativas quen lle deberían decir aos CEFORES prográmeme vostedes un plan de formación de formadores en expresión corporal a curto e medio prazo,
por exemplo, pregunto, non sei se isto pode ser así, e tamén creo que sería viable un mestrado, Mercedes, porque mentras montamos ese conservatorio superior e tal e cual, pois se nos pasou a vida, non? Mentras que creo que un mestrado, en Galicia agora mesmo hai 3 universidades, os mestrados de formación para ensino, non? É dicir, os que teñen que facer os estudantes obrigatoriamente para poder ser ensinantes en secundaria están cheos, hai problemas de prazas. Pregúntome se crear un mestrado específico para formar ao profesorado na expresión corporal, nas artes do movimento e demais, sería tan complicado, porque, como ti ben dís, xa hai bimbios, hai xente en Galicia e fora de Galicia, que podría vir puntualmente tamén, pero, vamos, non debería ser complicado, e entón creo que tamén faltaría o impulso desde arriba para que as autoridades educativas, as facultades, as universidades desen ese paso. Este é un aspecto. E logo gustaríame se puidéramos entrar algo na formación non regrada. O sea, en todo ese mundo do que podemos chamar actividades extraescolares, por decirlo así, porque sempre me chamou moito a atención a perda de peso que nese mundo experimentou a danza en xeral e a danza tradicional galega en concreto, pola miña propia experiencia, non? Entón, é un mundo no que agora podes atopar, por suposto, karate, todas estas cousas, a ver, vaya por diante, non teño nada en contra, hip hop, contemporáneo, estupendo, pero falta un pouco iso, non? É dicir, aí hasta que punto non sei se unha certa deixación de responsabilidades, un pouco o eterno autoodio galego, non sei que pasou aí, non? En que momento perdimos un pouco ese territorio e se ti crees que aí hai un espazo tamén posible para empregar mentres non se resolve, digamos, no ensino regrado, porque vendo ese disparate de currículum que liches antes, pois claro, decir que empezaron a casa polo tellado, o sea, temos que darlle a volta a todo, non? Porque é certo, ti acabas de facer unha puntualización moi interesante, non? É dicir, ao final poden ir os nenos e nenas ás academias de danza que as súas familias poden pagar, non? Pero logo toda esa contorna do que son as actividades escolares no ensino público, que adoitan estar semifinanciadas polas AMPAs e que son como máis asequibles e que de alguna maneira forman unha especie de currículum complementario, non? Estamos vendo agora con todo este debate da censura educativa que propón a extrema dereita. Aí non hai un espazo para recuperar. Pregúntome, e tamén me gustaría se igual, desde un punto de vista un pouco autocrítico, fixemos algo mal e deixamos ese espazo que non lo colonizaran, por decirlo así. Disculpade pola extensión. Bueno, pois, empezando polo final, Dolores. Sí que hai en extraescolares, sí que hai algunhas propostas, bueno, das miñas vivencias, non? Agora por Salceda, este ano empecé a facer unha extraescolar no CRA, pero xa propuxera outras noutros anos e non conseguín, e, bueno, pois, que pasa? Que o que está de moda é o zumba, a zumba, non sei se é o A, e hip hop. O sexa, se levas outras propostas, é moi difícil, porque é a sociedade, non? A que fai con que as nenas e os nenos, aquí en Galiza sobre todo, teñan acceso escollan, os pais escollen, non? E os profesores teñen que gañar a vida, ou sexa, é normal que unha persoa que se dedica a danza, se non lle saen alumnos na clase de danza creativa ou na clase de danza tradicional galega, pois terá que dar outras disciplinas que están de moda. Iso o que eu sinto, os meus propios fillos mo din: mamá, tens que cambiar, porque non teño traballo, mamá, tens que cambiar disciplina, porque non das zumba? Bueno, vaya. Eles propios mo din, ou seja, eles son un bo medidor cultural, non? Que está pasando a nivel do que se escoita, do que se ve nos festivais, que se ve en programación cultural en Salceda. A programación cultural ata agora facíase coas asociacións que teñen estes grupiños de baile que fan zumba ou que fan playback. Esa era a programación cultural a maior parte do tempo, ou seja, eu nunca vi ningún bailarín ali en Salceda no auditorio, nunca.
Co cal, hai que cambiar moitísimo, desde logo, hai que cambiar moitísimo, hai moitísimo por facer. E o que ti dis dende arriba, non? Pensar que a danza ten que estar na escola con nome de danza e co seu programa non ao servicio dos outros, sino temos música, vale? Pois se temos música tamén temos expresión dramática e temos danza, non? E leválo para o ensino superior, porque se non hai danza no ensino superior, non hai investigación e non temos a forza que teñen outras áreas de coñecemento. Cando fixen a tese, realmente en matemática había así unha pila enorme de artigos e de danza había nada, moi pouco, porque é toda unha cadea, ou seja, se non se estudia a nivel superior unha asignatura, non vai haber produción científica, non vai haber artigos, non vai haber teses, non vai haber nada. Entón queda todo por aí, bueno, sí, bailar é divertido, voume divertir, e queda por aí. E non se coñece a vertente, empeza agora a falarse de danzaterapia, e non se coñece a importancia que ten na escola, non? Ou seja, todo iso está por facer e sí, fundamental que estexa a nivel superior, ou seja, un conservatorio superior ou cun máster que tal vez sea o máis práctico, non? 2 aniños, 2 anos con estas disciplinas, con estas aventuras do corpo. Pois o extraescolar, eu penso que sí, que nos gañaron a área outras cousas que se poñen de moda. Pero ven todo daí, de que os programadores en algúns lugares, miro para ti porque ti eres maravilloso, non? Se todos foran como Paulo, non teríamos que estar falando desto, non? Claro, porque el programa danza, pero podedes ver os programas dos outros sitios. Non sei se queres comentar algo neste aspecto. Bueno, as realidades tamén dos programadores son moi diversas. Xa, claro. Sí, son moi diversas, evidentemente. Alguna... Sí, Balta? Balta non quere sair na televisión. Interesamos este melón que se abierto último, que es el de la programación, porque creo que es el... No quiero. Pero estamos no capítulo de formación reglada, ¿eh? Perdón, recuerdo, sí. Creo que es el problema en profundidad, ¿no? Genérico de todo. Porque si dices que donde vives no se programa determinada... No sé dónde ven el hip hop los niños, ¿no? Había que pensar en ello, ¿no? O sea, ¿por qué las otras opciones no tienen cabida en redes, que es seguramente donde visualizan el hip hop y otras propuestas, ¿no? Entonces creo que el melón importante realmente, en profundidad, es todo el sistema de programación que sustenta a los creadores y a las compañías. Y por supuesto genera público, ¿no? Esto no estoy inventando nada nuevo, pero me ha interesado mucho esto que has abierto, ¿no? Porque todo está relacionado con la base, y la base es la programación y la creación, ¿no? Sí, ese é un pilar importante, porque realmente nos aprendemos na comunidade, estamos inseridos nunha comunidade e nos aprendemos en cada momento. Vos cando saíades de aquí, eu tamén, despois deste examen que me fixo Paulo, vamos ser diferentes porque se fixeron unha serie de conexións neuronais e iso fai con que xa aprendamos neste momento, estamos adquirindo coñecemento, xa non somos iguais do que cando chegamos aquí. En cada momento estamos aprendendo, en todos os momentos. Esa parte da programación, ou seja, que ven os nosos nenos que están na escola, que o que ven? Pois sí, o que se programa, vale, pero que... Claro, que ven os seus pais, que ven os seus avós, que ve a sociedade, vale, pero que ve a sociedade tamén na escola? O que está dictado polos que organizan os programas. E non hai importancia ningún, non ten importancia ninguna danza. Ou seja, sempre foi unha María, sempre o será, porque se seguimos así, a danza é só para divertirse, non? E non o é. Entón, ata que tomemos esa conciencia, ata que haxa este cambio que é algo fundamental para facer, as extraescolares veñen a sumar máis do mesmo, sexa, vale, a danza é algo que bueno, o meu fillo ocupa aí un pouco tempo, non? Pero non se lle dá o peso con extraescolar, non chegamos a ter esa visibilidade importante que se nos ten que dar. Claro que sí que é importante, porque fai parte da vida do rapaz. Ti formulado todo en termos de
realmente integrar a danza dentro da axenda educativa, de ensino. Eu falo sempre de ensino público porque é o que defendo, de ensino público reglado. Falamos dos graus superior, nestes momentos existe esa demanda aquí en Compostela, verdad, do Conservatorio Superior, e como decía Loli, pois como atallo, como ainda non o temos, e sabe Dios cando teremos, e se o teremos, etcétera, etcétera, podemos irnos a unha solución media que sería pois reconducir a través dun mestrado ese tipo de ensino, non? Creo que por ali atrás. Sí, Balta, nas programacións, como tocaches eso, moitas veces non son os pais os que levan os fillos, sino que son os fillos os que levan os pais. Eso nos pásanos na Coruña, que moitas veces no programa educativo no que os nenos van pola mañán coa crisis deixouse de facer xa máis programación de tarde, pero moitas veces os nenos iban á mañán ver un espectáculo e despois traían os pais a ver o espectáculo que viran eles, porque os nenos querían compartir cos pais. Estamos falando do mismo. Sí, correcto. Por aí máis preguntas? Intervencións? Sí, bo día, disculpas porque cheguei tarde e non sei, aínda que agora Paulo fixo referencia a unha cuestión que quería tratar, quería parabenizar o Consello por organizar estas xornadas e comentar a respecto do que falades, que eu creo que, claro, estamos nun ámbito en que todo o que poidamos facer é importante e en que hai que tocar todos os paus. Hai que conseguir, por suposto que no ensino, nos niveis de ensino diferentes, estea integrada a danza e estea integrada non desa maneira de María, senón dunha maneira que se considere e que se lle dé o peso que ten. Temos que conseguir, por outra banda, que as institucións se impliquen moito máis e consigan tamén que haxa centros para a formación específica. Creo que iso tamén sería un bo apoio. Temos que conseguir que haxa programadores, neste caso como Paulo, que sabemos o bo traballo que fai, levando como a xente que sí se implica en conseguir que a danza teña outro recoñecemento e outro, porque logo sí que sabemos que existe esa demanda. Cando existe esa oferta, existe esa demanda, porque moitas veces o que se nos pon como disculpa é que non hai demanda. Esta é unha disciplina minoritaria, por tanto, como tal. Mas exactamente igual que se conseguiu nos deportes minoritarios, eu creo que nestas alturas mudar a perspectiva, e a xente xa di, pois hai que apoiar isto xustamente porque é o deporte minoritario. Nos eximos ter unha reunión para facer os premios de deporte en Compostela e sempre temos a mesma discusión e todo o mundo se xa ten superado, non? Hai que conseguir que eses deportes que poden ser non os maioritarios teñan unha maior visibilidade. Eu creo que no mundo da danza temos que dar ese salto. Unha das cuestións en que eu tamén quería aproveitar para facer aquí, unha das cuestións en que desde este edificio que partillamos os grupos do Concello estamos traballando en intentar conseguir que haxa un conservatorio de danza en Santiago de Compostela, non para Santiago cidade, senón para a comarca e realmente para servir para ser unha infraestructura máis de todo o país. Entendemos que Lugo e a Coruña non cobren todo ese aspecto e que todo o que poidamos facer. Agora, é certo que iso, sen unha mudanza no ensino, sen unha mudanza pola base, non vai servir. Necesitamos que sexa algo moito máis extendido. Pero eu tamén quería aproveitar, deixei aí a folla para, supoño que moita xente daqui xa coñecedes, que nas redes se lanzou esa plataforma pola creación dun conservatorio de danza en Compostela. Creo que temos que ser capaces de presionar ao goberno galego, a Consellería, para que se implique nisto, para que realmente isto sexa unha realidade, e deixei na mesa da entrada as follas do manifesto para que na medida do posible que poidamos asinar e que isto poida ser unha realidade máis cedo que tarde. Porque é certo que hai nenos e nenas en que se houbese unha oferta maior, realmente, ao final, habería moita máis demanda, porque eu creo que é o tema que sempre poñen en riba de mesa as institucións. Ao final, non hai cartos, non o damos porque non hai demanda. Eu o que vexo nos debates que se fan, xa digo, a nivel político, outra cousa logo, do ámbito da creación, pero a nivel político é o que se pon. E para iso necesitamos dar un salto de cambio de mentalidade. A oferta crea demanda. Eu quería dicir algo importante, que se hai aquí maestros
posiblemente estén todos traballando neste momento, non? Pero xa tiven a oportunidade de traballar con moitísimos maestros aquí en Galiza que teñen esa sensibilidade, ou seja, que sí que saben, teñen conciencia da súa falla de formación e que sí que traballan cos seus alumnos, ou seja, si hai moita xente que o está facendo e que está intentando que os seus alumnos teñan esta parte que está tan mal organizada, pero sí que hai. Quique quería facer unha pregunta? Sí, eu quería preguntar si como outras partes de Europa, non se me faz tantos, Escoitase ben. si como outras partes de Europa, os nenos que sí, sobre todo na Europa do Oeste, digo a nivel folclórico, a nivel tradicional, pola disciplina que empezan, estamos falando de países como Ucrania, como Bulgaria, como Rusia, que empezan como cubérculos, que empezan os coñecementos nas escolas co baile tradicional do sitio, para despois poder ampliar. Aquí parece desde a túa experiencia ou dos teus estudos que se debe de empezar polo baile tradicional de cada sitio, unha, porque é o que está un pouco innato en cada un de nós, e dúas, un pouco para manter a nosa personalidade e a nosa idiosincrasia e a nosa personalidade e A nosa cultura. a nosa cultura. Queres falar? Falo eu? No, falas ti. Sí. Sí, iso. Sos un mediador. Eso está previsto nos programas, tal e como están, si indican bailar bailes galegos, non indicales, nin como, nin di pasos, non indica nada, pero si que os organizadores do coñecemento dos nenos si que o teñen previsto. E é o que fai máis sentido, ou seja, primeiro coñecémonos nós, coñecemos o noso corpo, coñecemos a nosa fala, e a nosa fala corporal é o baile tradicional, non? De cada sitio. Que pasa? Que con nenos de 4 ou 5 anos aínda non podes comezar con cousas moi rápidas, con moitos saltos ou así, porque tes moi pouco tempo para traballar con eles e aínda non teñen o desenrolo motor suficiente, non? Pero a partir de 6, 7 anos, claro que sí que xa se poden facer os pasos base. Temos que rematar? No. Son eu xestor do tempo. Vale. Sí. É unha 5 minutiños. É unha cuestión moi fundamental e moi necesaria e é o que fai sentido, non? Levar esa parte do baile tradicional que está máis relacionado con estruturas, con ritmos, con repeticións de uns padróns e dunha orientación espacial, e a outra parte que é a de expresión máis libre, non? A de crear a partir de temas, de estímulos, de obxetos e de compor. Esas dúas serían as dúas versións do que podría ser o baile na escola. Non se entraría con danza clásica, nin se entraría con outras técnicas máis complexas, non? Para o corpo dos alumnos. Caterina, collo o micro. É que para registrar o sonido, se falades polo micro é máis fácil. Había unha palabra ali. Estas dúas últimas palabras. Sí. Hola, bo día. Eu son Estrella Pérez, son a directora do IR Ramón Menéndez Pidal da Coruña, Zalaeta, que estamos ubicados na zona de Monte Alto, e queríamos transmitir unha experiencia que nós tivemos ao longo dos 2 últimos cursos. Evidentemente, acabades de reseñar que dentro do que son os currículos non aparece danza como tal, pero sí aparece incluída dentro do temario de educación física. Nós temos unha persona que imparte clase de educación física que é unha crack, con Chirri, que o que fixo ao longo destes últimos cursos é poñerse en contacto con 2 personas de danza de 2 movimentos, cada curso, que elas, durante o período onde se tiña que impartir o tema de danza no centro, viñeron ao centro, estuveron co alumnado, lles axudaron a diseñar os seus performance e, ao final, incluso, gracias á colaboración do Teatro Rosalía de Castro, foron ao teatro a bailar e, en ese momento, ademais, compartiron esa experiencia con adultos que tamén facían outra performance, con profesionales e, polo tanto, interactuaron os 3 niveles, os profesionales,
profesionales, os nenos e os adultos. Conseguiron ao mesmo tempo que seus pais, que moitas veces que non habían pisado un teatro, fosen tamén a ver aos seus fillos e fosen a ver a danza. Entonces é unha forma na que nós consideramos que podemos integrar as tres patas en unha sola, interrelacionalas entre elas, e as experiencias, polo menos, que nos sacamos do noso alumnado foron moi boas. Xa sabemos que non é a donde queredes chegar, que non é o punto que vos gustaría ter, pero pensamos que é unha forma de inicialos e, sobre todo, de que rapaces e rapazas de determinados barrios que, pois, por cuestións culturais, por cuestións económicas, non se van a chegar ao teatro ou non se van a chegar á danza, empecen a coñecela, que lle soe e que, polo tanto, sí se poden acercar a ela. Con respecto ao tema que falabades antes de extraescolares, é un tema moi, moi complicado. Cando nos intentamos vender extraescolares que consideramos que son importantes e que son interesantes, nos topamos co que decides, coas modas e co que a sociedade considera nese momento que é o que deben de facer os rapaces. E as outras actividades non damos conseguido chegar a un número mínimo de alumno. Pero, como sempre, e como sempre o fai Zalaeta, a través do seu grupo de Teatro Noite Bohemia e a través de outras actividades, estaremos aí intentando axudar no nivel cultural que poidamos. Graciñas. Damos ya a última intervención a Caterina, despois pechas ti, vale? Vale. Manuel e Luciano, sí. Robámosvos un par de minutos. Robadello despois aos seguintes. Eu quería facer dúas. Bueno, primeiro contestarlle aquí, que o a ti de último mellor. Eso que estamos facendo do proxecto en Zalaeta, coordino eu, chamase Masa, non? E si se fai, é unha maneira de entender que se fai a través dun proxecto independente, non? É dicir, é algo independente que fai funcionar en rede, de alguma maneira, ao teatro municipal, digamos, máis próximo ao instituto e poder traballar aí con artistas en activo, non? Si, para nós tamén o entendemos como un caso de éxito, pero é principalmente porque a figura de Conchi é excepcional, non? É unha muller que dá clase de educación física, pero que os saca a facer surf se é necesario, quero dicir, está continuamente facendo algo, xubilas este ano, estamos xa chorando para que non chegue, quero dicir, moitas veces pois é o de sempre, non? Que depende moito do profesorado que teña a vontade e as ganas tamén de meterse en líos. Nós o consideramos un caso de éxito porque significou entrar no currículum das horas de educación física e hábitos saludables, porque eso tamén se podía entender en hábitos saludables, que aí tamén había a danza como ferramenta, non? Durante todo un trimestre para facer un proceso de creación. Bueno, sí que están pasando, penso, o meu, pero tantos outros no país e no Estado, experiencias puntuais que se están sacando adiante, pero, bueno, son eso, cousas puntuais excepcionais que dependen todo o tempo, bueno, pues xa o sabemos, da súa continuidade, pero todavía non hai un plan, digamos, como máis xeral, xa seis autonómico, estatal ou siquera municipal, se puidésemos chegar aí. Por outro lado, contestándolle aquí que, poñendo así unha lanza para outro lado, a min hai veces, o sea, se sería necesario comezar co tradicional para entrar no movimento, eu diría non necesariamente, ou non sempre, non? Esa sería a miña contestación. Ou, se cabe, Sí, agora podes decir. Sin embargo, eu entendo, moitas veces a min o que me pasa é acervo cultural galego, somos tamén as creadoras que estamos facendo danza hoxe. Isto é acervo cultural. As que vimos de outro tipo de técnicas, as que vimos de entrar ao movimento tamén dende a creación contemporánea, para min aí tamén hai un acervo cultural que hai que transmitir e que é un legado que temos, non? E moitas veces parece que o tradicional é o único que nos conecta digamos, coa nosa cultura. Eu, perdón, sen quitarlle mérito, que por suposto que o ten, penso que a creación das artistas vivas tamén é acervo, é algo a trasladar ao alumnado. Aí abrimos outro melón que cultura versus movimento, organicidade. Deixamos a Mercedes que peche e despois seguimos. Pois todo o que sexan iniciativas como as que acabades de falar e experiencias para que haxa unha visión diferente do que é a danza son boas, todas son boas. O que temos é iso, que darlle máis valor, empoderar esta
este nome danza como unha forza que temos e que como os nosos avós e os nosos antepasados sempre bailaron, ou seja, nós somos dunha terra de xente que sempre bailou e algo que levamos nos cromosomas. É unha pena que non se considere mesmo importante dentro do currículum e debemos traballar para iso. Xa sei que todos os que estades aquí pensades do mesmo xeito, eu penso que non hai ninguén que pense de outro xeito. Eu dispóñome a colaborar, a axudar no que sea preciso dentro dos coñecementos que teño destas áreas do que estamos falando agora, de como conseguir que este máis presente e que lle demos o valor que ten. E moitas grazas por escoitarnos, por escoitarme. Ben, grazas.